recolle que o apalpador era un xigante oficio carboeiro que moraba nas altas montañas do leste da Galicia. Chegada a estas datas, o solsticio de inverno, que era o que celebraba esta tradición, baixabas desde as montañas, que era onde morabas, até as devesas, e visitaba as crianzas que vivían na zona, e apalpaballes a barriga para comprobar que vivían ben mantidos, que vivían sen pasar fame. Como lembranza da súa visita, deixaballes unhas castañas, desexándolles as crianzas que tuveran un ano sen fartura, que non pasaran fame. Son así máis ben das comarcas orientais do país, pero si gustaríame que todos os nenos da Galiza pois pudesen contarme o que queren de presentes que sexan feitos a mao, xogos tradicionais. E si, estou estendendo un pouco o que é o meu territorio de actuación, pero non vou estar só en Compostela, tamén vou estar en Ourense, en Ferrol, vou estar en Ponteareas, en Vigo, e ainda me vedes ver por ben vilas do país. A tradición do apalpador está documentada, ainda se celebraba que hai moi poucos anos nalgúnas comarcas do leste da Galiza, non? O Courel, o Cebreiro. Nos queremos recoller esta tradición e expandiala por toda a Galiza, e sobre todo tamén o que queremos é con esta figura defender unha tradición galega, loitar contra outras figuras impostas, outras figuras alleas, non? Como pode ser o Papá Noel ou outras figuras dese estilo. Desde a Xeitaia de Pichel tentamos recuperar esta tradición, e hoxe vamos a sair ás rúas, un pasarrúas co apalpador, que vai estar acompañado dun conxunto de trasnos para difundir entre a cidadanía e a xente de Compostela a súa figura e conseguir que a xente abraza a súa causa. Home, eu xa existía antes de que existise Papá Noel, os Reis Magos e todo eso, eu xa existía. Pasa que, non sei, eu creo que eles son un pouco fantasmas, porque ir a todo o mundo nunha noite pareceme que ninguén acredita niso. Sin embargo, ir a toda Galiza nunha noite é bastante máis fácil.